días, damos comezo a sesión ordinaria do Concello de Cerdedo Cotobarri e imos co inicio da parte resolutiva. O punto número 1, aprobación de acta da sesión de 28 de novembro de 2024. Aquí creo que foron formuladas algunhas correccións por parte do Grupo Municipal Socialista que se van a incorporar e, por lo tanto, incorporarse que hai someter a votación. Votos a favor da proposta? Queda aprobado. Punto 2, aprobación de acta da sesión anterior de 19 de decembro de 2024. Se non hai ningún comentario, sometemos a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto 3, expediente do Plan de Igualdade de Oportunidades Municipal do Concello de Cerdedo Cotobarri. Bueno, pues está dictaminada pola Comisión Ordinaria, creo que por unanimidade, e, por lo tanto, pues, bueno, isto contempla un resultado do traballo feito por unha comisión de estudio técnico paritaria entre os membros do goberno e do persoal municipal e que intentaremos pues, implementar medidas de igualdade no noso concello para a nosa población e, por lo tanto, pues, bueno, dando cumprimento ao compromiso en materia de políticas públicas de igualdade no concello de Cerdedo Cotobarri. Doulle dar a palabra aos grupos municipais para que marquen o sentido do seu voto e, como sempre, de menor maior. Señor Filgueira, ten a palabra. Hola, buenos días a todos e todas. Bueno, nos do día na comisión de pasados xa votamos o noso voto afirmativo, o único que, bueno, que a partir de agora pues, o Concello temos que poder desenrolar este plan de igualdade do noso Concello. É importante este documento e que, bueno, que hai que seguir traballando, mellorando e ampliando todo o posible. Moi ben, ten a palabra a señora Couto. Bueno, nos celebramos tamén que se aprobe ese plan de igualdade, me parece moi importante. Esperamos que non quede pues, solo nun mero trámite, que se poñan en marcha medidas para implementarlo de forma efectiva. Moi ben, sometemos a votación, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 4, recoñecemento extrajudicial de créditos 1-2025. Bueno, pois aquí está informado tamén e dictaminado pola Comisión Xeral de Contas e, como sempre, no primeiro pleno do exercicio teremos a aprobación dos créditos necesarios para o seu aumento pendentes de 2024. Suman 447.000 euros repartidos en 4 expedientes, un de 171.400 euros, outro de 175.594, 99.816 e 1.000 euros da cota anual da Fundación Antonio Fragas. E como, dado que as facturas se corresponden con obras, servicios, suministros e servicios efectivamente prestados polo Concello e ao Concello, de prezos mesmos axustados aos precios de mercado e están conformadas, hai que correspondelas como órgano competente ao Pleno. Por tanto, dou a palabra aos grupos municipais, como sempre, de menor a maior, para que cada grupo os someta a votación. Señor Figueira, ten a palabra. Sí, na comisión mantemos o noso voto de abstención. Bueno, un pouco porque os proveedores teñen que cobrar, como ben sabemos, e que a interventora pues, sigue facendo as advertencias de que hai gastos que debíanse facer con contratos, bueno, todo este tema. Xa sabemos que se fixo algún, pero queremos que hai seguir aumentando, mellorando esas negociacións con esas empresas que surten ou traballan para o Concello. Entonces, por iso temos ese voto de abstención. Gracias, ten a palabra, señor Couto. Bueno, nós tamén vamos a absternos, pero queremos salientar que a interventora sigue poñendo foco en que hai contratos que en Cerdedo e en Cotobarri que seguen sen estar unificados, ademais de que son gastos moitos de carácter sucesivos, periódicos e recurrentes que se reiteran no tempo e que non contan con contratos licitados por procedimentos que están establecidos na lei de contratos. De feito, incluso fala de situacións crónicas de ausencia de contratación administrativa. E ademais, pois temos que salientar que isto é un importe de 447.000 euros de gastos realizados no 2024 que xa vai a minorar o orzamento de 2025. Así que, bueno, é un orzamento que xa vai a contar con casi medio millón de euros menos
do que estea establecido. Entonces, bueno, vamos a absternos porque son facturas, obviamente hai que pagalas, pero bueno, creemos que habrá que mellorar e traballar en mellorar a situación de contratación do Concello. Moi ben, sometemos o punto a votación. Votos a favor? 9 votos, abstencións, 3, queda aprobado. Punto número 5, Ordenanza Xeral de Precios Públicos. Esta proposta tamén foi dictaminada pola Comisión Informativa Ordinaria e simplemente pues, traemos o procedimento a seguir por parte dos servicios técnicos para a aprobación dos precios públicos, que en cada caso será proposto polos servicios e polo personal do Concello a actividade correspondente que se xenere a cada expediente. É un tema técnico, non teño máis que explicar, está todo dentro do obrado do mesmo e, por tanto, dou a palabra aos voceros da oposición. Señor Filgueira, como antes. Sí, nos, supoño que será unha ordenanza para poñer en rigor e control en todo o tema na unificación dos dous concellos e, por eso votamos que sí. Señora Couto. Bueno, nos seguindo a nosa liña que estamos seguindo últimamente, o tema de ordenanzas xerais, vamos a absternos. Moi ben, pois non a votación. Votos a favor da proposta? 10 votos, abstencións, queda aprobado por 10 votos a favor. Punto número 6, delegación oral do cobramento da tasa por entrada de vehículos con uso en vao e reservas de vía pública temporais. Bueno, pois aquí traemos unha... Aí sí, bueno, este costou. Escotaseme igual, non, pero bueno, xa que temos. Aquí foi dictaminado tamén pola Comisión Ordinaria, nas comisións informativas e, por lo tanto, pues, bueno, é a delegación no oral que xestiona a Diputación de Pontevedra do Servicio de Cobramento pola tasa por entrada de vehículos e os vaos. Por lo tanto, é un tema técnico de trámite e, como órgano competente do Pleno, traémoslo para a súa aprobación. Ten a palabra o señor Filgueira para manifestar o sentido do seu voto. Nós mantemos o voto afirmativo da Comisión, sabemos que o oral é un organismo que cobra todo tipo de tasas e impostos dos concellos pequenos. Nada máis. Moi ben, señor Couto. Bueno, nos creemos que para unha maior eficiencia e eficacia, pues, o grave, sobre todo nestas tasas de pequeno importe, pois é o organismo máis apropiado vamos a votar a favor. Moi ben, sometemos a votación, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto de orde do día, expediente de investigación de camiños en Fentáns ao Xurxo de Sacos. Bueno, pois traemos a resolución deste expediente, son dos vecinos de Fentáns que están aquí, que promoveron pois a investigación e a posta en coñecemento do Concello do asunto que traemos e, por lo tanto, pois, bueno, temos o ben anunciar que despois de toda a tramitación que conleva un expediente de investigación, que non é pouca, que dura moito e que fai as probas periciais e os plazos de audiencia aos particulares que están afectados polo expediente, traemos a resolución do mismo, despois, bueno, pois da proposta técnica que fixo a empresa que contratou o Concello, Procate Ingeniería, para elaborar un informe que traemos a pleno, incluindo os camiños que os solicitantes formularon á alcaldía para ser incluídos no inventario municipal de bens. Así que, bueno, agradecerlles a colaboración prestada, a diligencia que tiveron e, por tanto, pois hoxe resolvemos, eu espero que para sempre, un tema importante en materia veciñal neste lugar de San Xurxo de Sacos. É un tema tamén que se resolve técnicamente e está todo expediente obrando lo mismo e, por tanto, coa seguridade xurídica para todas as partes que tiveron a oportunidade de alegar e de informarse. Ten a palabra o señor Filgueira para manifestar o sentido do seu voto. Este é un tema que ocurre en varias parroquias, non? O tema dos camiños que a veces se apropian particulares. Bueno, o que sí pido aquí é que todos tengamos en opción de que revisar ben parroquia por parroquia os inventarios de todo o que figura nas parroquias, porque hai veces que non surden os problemas hasta que un día hai un problema. O problema é como sabemos aí en Fentáns de que algún propietario particular pues, pechou un camiño, non? Entón hai que estar atento a esas cousas, bueno, é verdad, nós tamén temos que colaborar, eu personalmente en Viascón o fixen alguna vez, porque os camiños hai que defendelos porque son públicos, e o público non é privado, que é o que quede claro. Entón, bueno, pois queremos mostrar o noso agradecemento aos vecinos que axudaron a
localizar ditos camiños e os técnicos e a empresa que así tamén o resolver. Moi ben. O voto é afirmativo, perdón. Vamos un punto. Ten a palabra, señor Couto. Bueno, dolle gracias aos veciños por atoparse aquí tamén. A miña única duda é que no punto terceiro pon que unha vez firme a resolución será o momento no seu caso de pronunciarse as alegacións presentadas por o Mario. Non teño claro se ainda hai algún opción de que isto... Non, explico, podo explicarlo. O veciño que citaba formulou unhas alegacións que nada teñen que ver coa custodia do expediente. Le proponía a permuta de outros camiños de titularidade municipal con camiños seus que non é o asunto do expediente polo que non se estimaron. Eso será a posteriori se o Concello quere estudiar, pero non é ahora mismo a causa deste expediente. Vale, esa é a explicación. Vale, simplemente para aclarar ese punto. Bueno, como veixo aquí, vais a instar ao catastro, máis ao registro da propiedade a súa inclusión. Entonces, obviamente, imos a votar a favor. Moi ben. Bueno, pues por rematar en este punto, dicir que este tema o teño moi trellado, teño que dicir que me involucrei personalmente nel, e, por tanto, pois agradecer aos veciños que tuveran esta paciencia e que ao final pues, lutaran polo que creían que era o legal, e nada máis. Non hai moito máis que engadir, está para a sentencia, o asunto no pleno, así que vamos a votar. Votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Gracias a todos. Punto número 8, nomeamento de fillo predilecto de don Xosé Fortes Bouzán. Bueno, este punto tamén se leva tempo traballando na corporación, foi dictaminado favorablemente na Comisión de Interior e hoxe pues, traemos como órgano competente ao pleno o nomeamento oficial da persoa de don Xosé Fortes Bouzán como fillo predilecto. E, polo tanto, pues, di así a proposta, xustificada na súa formación cultural, intelectual, militar e historiográfica, un home comprometido co seu tempo, que alá por onde estivo presumiu e defendeu a súa orixe natal como venciño de Caroi e do Concello de Cerdedo de Cotogal. Como historiador destácase por escribir infinidade de artigos divulgativos sobre a historia de Pontevedra e a súa contorna, como consta neste expediente, tendo unha atención especial aqueles que teñen como nexo de unión a súa relación con Caroi e con noso Concello. Por lo tanto, comunicamos, xa está comunicado, o nomeamento interesado e o citamos para que o día 13 de febreiro de 2025, ás 19:30, acuda a sesión solene na que se procederá a entregarle o diploma e a insignia que acreditan o título de fillo predilecto do municipio. Esta sesión se celebrará nun acto público no Centro Cultural Antonio Fraguas, coa maior solemnidade posible, aberto á participación da veciñanza. Por lo tanto, pues, os discursos máis institucionais os reservaremos para ese día e se queren engadir algo, se non someto a votación. Queren engadir algo, señor Filgueira ou señor Couto? No, pero no voto Vamos a intervir ese día. Sí. Nada, bueno, simplemente decir que estamos moi contentos e orgullosos de que se leve a cabo este nomeamento. Obviamente que vamos a intervenir no acto e vamos a votar a favor. Moi ben, pues someterme a votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 9, resolución de recursos de reposición a RPT e corrección de erros. Bueno, pues este tamén é un tema técnico que, como sabedes, foi abocado por unanimidade nos plenos polos que pasou, e, por lo tanto, pues, hoxe non é resolto pola comisión informativa e os técnicos traémoslo a votación. Doilles a palabra tamén aos responsables dos grupos da oposición para que manifesten o sentido do seu voto. Se queren dicir algo, se non someto a votación. Queren intervir? Non, voy a comentar de que estamos a favor de esta RPT de aquí do Concello de Cerdedo de Cotogal. Parece que os funcionarios e os sindicatos están a favor de todo este tema desde o principio. Nós tamén, bueno, por eso seguiremos apoiando e naquilo que haberei corrixir uns pequenos detalles que parece que están resoltos por lo que se nos comentou na comisión. Nada máis. Señora Couto. Nada, nós tamén vamos a votar a favor, estamos, bueno, os delegados de persoal así non o fixeron chegar, de que están a favor, e obviamente é un tema de personal non político, entón vamos a votar a favor. Moi ben. Votos a favor da proposta? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 10, expropiación da posta en valor da senda de pescadores. Bueno, así se chama o proxecto. Este é o inicio
vou nese punto, non? Sí. Vale. Sí. Si non, como me dejaré que se sorprendera. Neste punto vamos a dar inicio ao expediente de expropiación para poder acometer unha obra de 50.000 euros, unha senda de pescadores entre a Chan e Pozo Negro, que temos tempo traballando nela. A administración a que pedimos a subvención nos di que as cesións están, parte das cesións que obraban están caducadas e, polo tanto, sometemos xa a aprobación a expropiación as fincas que quedaban con todo o expediente para darlle máis seguridade á adquisición da superficie necesaria. Está subvencionada polo Plan Mais Provincia e, polo tanto, pues, bueno, é unha iniciativa municipal que foi moi ben acollida nestes lugares e que ven a mellorar unha senda existente que queremos pues, transformar nun camiño. Doi a palabra aos grupos de oposición para poder manifestar o sentido do seu voto. Señor Figueira. Sí, nos votamos xa na comisión a favor e seguiremos votando porque creemos que pode ser interesante para o desenrolo do turismo e incluso dos pescadores e que hai algo de pesca, que iso hai que ver moito. Pero queremos que todo que sea liberar estes peches que ao mellor seguramente hai pegados ao río, pois que tamén é importante para que todos e todas podamos disfrutar do río. Moi ben, señora Couto. Nada, nos entendemos como un tema técnico, estamos a favor de que se poñan en valor pois as sendas que existen no Concello, vamos a votar a favor. Moi ben. Dicir que ahora está financiada polo Plan Mais Provincia, unha das iniciativas deste ano, e, por lo tanto, para poder justificar a dispoña dos bens, temos que expropiar. Son 29 parcelas afectadas e a cantidade económica que suma son un poquinho máis de 6.000 euros. Así que doy esas gracias por votar a favor deste proxecto que ven a pleno. Votos a favor da proposta? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 11, expropiacións da área recreativa da Chan. Pois aquí o mismo. Levamos tempo traballando no desarrollo da área verde das normas subsidiarias que contempla a concentración de suelo para a mellora do espacio que está na Chan e, por lo tanto, o que traemos aquí solamente é o valor da expropiación. Está subvencionada polo Plan de Provincia da Diputación, facendo xestión para forrar os cartos ás arcas municipais e, por lo tanto, para dar inicio a este expediente. Se queren tamén formular o sentido do seu voto, dois a palabra. Señor Figueira. Non, o meu voto sigue afirmativo e, tamén é un área de lecer que pode quedar aquí por veciños de Carballedo, pero tamén do resto das parroquias que se acerquen aquí. Bueno, señora Couto. Pois un pouco en liña co anterior, vamos a votar a favor. Vale, pois votamos a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Empezamos coas mocións. Proposta número 12 do Grupo Municipal Socialista relativa a poñer en funcionamento un plan de visitas culturais en Cerro de Portugal. Doy a palabra a la representación. Bueno, está claro que o Concello de Cerro de Portugal ten un importante patrimonio cultural e natural que pois, non é coñecido nin polas nenas e nenos nin polas persoas de necesidade do noso municipio. Elementos pois, de arte rupestre, de obreos, muiños, patrimonio religioso e civil, a nosa historia en efecto, vaya. Do mesmo xeito, o patrimonio natural do noso Concello, que incluye espacios protegidos na Rede Natura 2000, e a gran riqueza que temos de flora e de fauna. Estas riquezas naturais pois, son unha oportunidade única para contextualizar e complementar os coñecementos que se adquiren nos libros de texto nas escolas. Tamén é certo que no noso Concello existen asociacións culturais, veciñais e comunidades de montes que estamos seguros estarían dispostas a compartir e mostrar parte desa herdanza e desa riqueza ás nenas e nenos do municipio. É por eso que traemos a este pleno pois, a iniciativa de poñer en funcionamento un plan de visitas culturais en Cerro do Cotobade coa colaboración destas asociacións culturais, veciñais e comunidades de montes. Moi ben. Doy a palabra ao señor Figueira para que manifeste o sentido do seu voto. Non, o voto é afirmativo e, que hai que seguir melhorando e ofertando cada vez máis produtos aos vecinos e vecinas. Moi ben, pois nós, na Comisión Informativa, aspiramos en aras do bo entendemento que estamos tendo o Goberno e a oposición tamén coas propostas do equipo de Goberno. Creemos que a política é isto, chegar a acordos, chegar a entendementos e tamén, pois, a pesar do reparto de forzas, apoiar as propostas da oposición que poden ser positivas
para os nosos vecinos e para o Concello que podan facer mellorar a actividade municipal. Por lo tanto, ímos a votar a favor da proposta. Votos a favor da proposta do PSDG, queda aprobada por unanimidade. Vamos con outra moción relativa a solicitar a Xunta o financiamento para dotar de saneamento público as parroquias de Cerdedo de Cotobade. Doi a palabra para que presente a moción a Concello Socialista. Nos ten en conta que o alcantarillado, a rede de saneamento, pois é unha competencia municipal, pero tamén é certo que o Concello de Cerdedo de Cotobade conta con numerosos núcleos de poboación moi dispersos entre sí. Moitos deles pois non teñen redes de suministros, o que provoca que a maioría das casas pois teñan que depender de pozos negros ou fosas sépticas, solucións que medioambientalmente son pouco eficientes. As parroquias afectadas pola falta de saneamento son numerosas, como Valongo, Loureiro, Rebordelo, Castro, Figueroa, Parada, Carol, entre outras moitas. Tamén hai parroquias que teñen só en parte, como pode ser o caso de Trabazo en Carballedo, como pode ser Centáns en Sanxurxo ou Parada de Calvero en Tenorio. A execución desta rede de saneamento na súa totalidade pois, é un proxecto entendo que moi ambicioso, entendo que non se pode facer nin nunha sola anualidade, nin posiblemente nunha sola legislatura. Pero hai que recordar que nos últimos anos os avances foron escasos. É certo que se executou o saneamento de parte da parroquia de Tenorio, pero que aínda sigue sen entrar en funcionamento, así como algúns núcleos puntuais. O Partido Socialista, no grupo parlamentario da Xunta, presentou emendas aos orzamentos da Xunta solicitando a inclusión de parte deste saneamento que está pendiente nos orzamentos da Xunta, pero ninguna destas alegacións foi admitida. É por iso que traemos esta iniciativa de solicitar a Xunta pois financiamento para dotar as parroquias de Cerdedo de Cotobade da rede de saneamento. Pois eso, entendemos que non é algo que se pode facer nunha anualidade, nin dúas, nin tres, pero que exista un compromiso por parte da Xunta para levar a cabo. Ten a palabra o señor Filgueira. Sí, bueno, votamos porque xa houve varias mocións aquí neste pleno, diferentes parroquias, lugares ou do Concello, non? De seguir mellorando o tema do saneamento, as zonas onde están sin rematar ou as zonas que incluso están sin poñer en funcionamento ou digamos, preparando para o futuro, non? Entonces, pensamos de que hai que ir pouco a pouco, sabemos, polos ingresos que temos e polos gastos que temos, pero é unha necesidade importante para todas as casas, non? Entón, hai que tratar de buscar solucións. Lóxicamente, en cada lugar hai que estudar a solución pertinente, porque non todas son iguales, pero, bueno, hai que buscar e ir buscando a solución. Todos sabemos que é imposible, pero, bueno, tratar de aumentar e mellorar. Moi ben, bueno, esta é unha moción que podemos traer aquí calquera de nos na oposición, se estuviéramos na oposición, pois son cousas abstractas e, en fin, sensibles á veciñanza, e que todos sabemos do orzamento en fin, infinito que se necesita para sanear un concello en Galicia. Nós estamos facendo a nosa planificación con Augas de Galicia. Si houve un concello que deu pasos en materia de saneamento, fomos nós. En fin, acabase de redactar o proxecto para o remate do saneamento na parroquia de Viescón con a nova depuradora que elimina as fosas éticas, que non son outra cousa que heredamos dos anteriores gobernos municipais, de todos, cun importe de case 1 millón de euros. Se acometeu unha obra de actuación en Tenorio, como ben sabe, de máis de 2 millóns de euros, con a depuradora que vai entrar en funcionamento agora, unha parroquia de casi 2.000 habitantes e que casi non contaba con saneamento, e con 7 fosas éticas por aí dispersas, que os alcaldes foron colocando según un ingeniero iba recomendando, e ese era o procedimento de dotación de alcantarillado, sobre todo pues, na parte de Cotobade, nos últimos 40 anos. E malo se alguén revisase os que están feitos, que levaríamos pues, sorpresas de como están executados. Por lo tanto, son obras moi complexas. Isto responde a unha planificación de saneamento das rías, dos ríos, das concas hidrográficas. Oxalá poderamos chegar a todas as vivendas, a todas as parroquias, pero esa é unha ilusión. Levamos 40 anos de democracia e os saneamentos vanse facendo pouco a pouco. Por qué? Porque son obras carísimas. E, por lo tanto, se hubo un goberno e un alcalde que deu pasos en materia de saneamento, fomos nós.
Por lo tanto, nós non apoiaríamos esta moción, porque evidentemente todos poderíamos quedar ben apoiándola, pero que non leva a ningún contexto, nin hai partidas económicas cuantificadas, nin hai plans que prioricen isto, e sobre todo que antes de presentar esta moción deberíamos de saber en que condicións se heredou a rede de saneamento por parte do actual equipo de goberno nas parroquias onde está feito, e, por lo tanto, deberíamos de empezar a levantar todo o feito, facelo ben, levantar todas as fosas éticas e facer depuradoras novas para cometer obras de nova execución. E esta é a realidade, a vou a dicir, porque, en fin, pois é a realidade a que estamos sometidos. E, por lo tanto, pois, en fin, podría falar de proxectos de outras parroquias. Acabamos agora o saneamento no lugar dos Castros con unha depuradora nova en Quireza, e a dotación en Paraños levaba feito unha obra de saneamento moitísimos anos sin rematar, sin depuradora. Fíxense como se facían antes as obras. En fin, moitísimas cuestións. A inversión que tuvemos que acometer para a mellora do saneamento en Vilanova, que estaba totalmente desfeito, e, por tanto, o que temos que facer é solucionar o que temos e despois ir abordando novos proxectos. E, por tanto, iso se irá solucionando tamén coas inversións e os plans de obras que podamos poñer en marcha. Pero pasarán 20 alcaldes por este concello de distinta cor política e non chegará o saneamento a todas as parroquias porque é moi difícil. E, por tanto, o que hai que ir é pouco a pouco e priorizando os lugares onde hai máis necesidade e problemas. Eu non vou a este tipo de proxectos locais, eu vou a sistemas comunitarios que en grupos de 1, 2, 3, 4, 5 vivendas poden compartir sistemas comunitarios de depuración, que no rural é o que se debería facer, e non abordar proxectos de 3, 4 millóns de euros para lugares con 30 veciños, que ao final a eficiencia e eficacia desa inversión é a que é. E, por lo tanto, o que temos que abordar é o tema do rural dunha forma seria por parte de todos. Eu son un dos alcaldes en Galicia que fala desto bastante, pero, bueno, non sei que consecucións teremos os que pensamos así. Igual que conseguimos axudas para comunidades de usuarios de aguas, se deberían de crear sistemas que compartan o saneamento de vivendas, porque hai lugares con vivendas a moi escasos metros que poderían ter acceso a financiación dunha boa depuradora que en 30 anos non hai casi que tocarle como as que se colocan agora, modernas, con sistemas de autoxestión e que poderamos darle solucións reais e efectivas aos nosos vecinos. Esta moción está moi ben plantexada, para mí un brindis ao sol, eu tamén a presentaría se estuvera na oposición, pero non vai a levar a ningún sitio, porque ao final non hai nada concreto, nin aborda o problema real que é do financiamento e da financiación por parte da Unión Europea, por parte do Estado e por parte da Comunidade Autónoma da Xunta de Galicia para chegar a todos os domicilios cunha solución en materia de saneamento, que non teñen que ser as redes xerais de abastecemento e de saneamento que vimos coñecendo nos últimos anos e decenios. E algo no que creo firmemente, que se está experimentando por un concello en Coruña, Abegondo, e que, sinceramente, estamos estudiando implementar aquí. E por iso é o noso non e explicado dunha forma cordial e correcta. Doulle a palabra ao vocero socialista por si quere facer a contrabarra. Bueno, nos creemos que se sacamos a execución dese saneamento é inviable tanto para os concellos como para os particulares en sí. É por eso que creemos que a implicación da Xunta de Galicia é algo indispensable. Bueno, planteado, pois, como quera plantealo, se quere plantealo cunha rede de toda a parroquia, se quere plantearse como redes máis pequenas, pero creemos que é indispensable contar con financiamento da Xunta, e esa é a nosa idea. Entendemos que todos os veciños de Cerdo do Cotovale teñen dereito a ter un sistema de saneamento, a deixar de depender das fosas sépticas, de solucións que son completamente atrasadas e que, ademais, é unha obligación do Concello darlle unha solución. Está a punto de debatido e someter a votación. Votos a favor da proposta do PSOE, votos en contra, queda rexeitada. Vamos coa moción do BNG relativa a... Bueno, o título non explica nada. Proposta do Grupo Mixto referida ao pabellón municipal Xosé Luís Bouzas Ambroa o Rubio. Para así o nome do día. Doy a palabra ao señor Figueira para que a presente. Bueno, isto é unha moción
bueno, o partido do Negar, porque sabedes que Xosé Luis Bouzas Sambroa, o Rubio Fútbol, foi unha persoa destacada no noso equipo, no noso partido, pero creemos que foi reconhecido por moitos ciudadanos deste concello, ¿no? Por o seu impulso desde moi anos de o tema do deporte, sobre todo do fútbol sala, sobre todo. E incluso o fútbol femenino, na década dos 90, cando non se falaba de nada disto. Entonces, a igualdade entre homens e mulleres a nivel municipal tamén é importante como a nivel galego, nunha época que non era habitual este tipo de acción. Os equipos de fútbol sala Deportivo Loureiro, fútbol sala masculino creado no 94, o Deportivo Loureiro femenino, que eran poucos anos despois foron as dúas primeiras contribucións ao eido deportivo. Mas non as últimas, xa que comenzamos a década dos 2000, fai parte da fundación do equipo femenino Forno de Barro, e que logo pasara a ser fútbol Tenorio Fútbol Sala femenino, único equipo de mulleres do Concello masculino a partir de 2008. O nome de Xosé Luis Bouzas Sambroa para o pabellón de Carballedo é unha proposta do BNG que busca acadar a lembranza desta persoa permanente que traballou polo deporte nesta sociedade ou nestas terras do Cañón de Pau. Xosé Luis Bouzas Sambroa foi nombrado como referente veciñal que traballou polo desenvolvemento social e deportivo. Entonces, nos pedimos que a corporación, un acordo unánime de todas e todos os grupos aquí presentes, PP, PSOE e o BNG, de que este pabellón de Carballedo sea nombrado como Luis Bouzas Sambroa Rubio. Ademais dos votos pertinentes, ofrézcome como persoa para colaborar co equipo de goberno que me dispoña para tratar de facer unha actividade o día de dito nombramento do pabellón, no pabellón de Carballedo. Moitas gracias. Bueno, doy a palabra a señora Couto para que se manifieste. Bueno, nos vamos a votar a favor, entendemos que a figura do Rubio é unha figura recoñecida a nivel municipal e sobre todo no ámbito do deporte. Parecenos unha proposta pois moi bonita e imos a votar a favor. Moi ben. Nós tamén anunciamos e comunicamos que imos a votar a favor desta proposta, recoñecemos a proposta do señor Filgueira pois os méritos suficientes que ten o José Luis o Rubio, tristemente pois non está con nós nin a súa mellor gloria que todos queríamos, e bueno, pois comezaremos os trámites necesarios para as modificacións do inventario municipal e recoller a nomenclatura que aprobemos hoxe, e polo tanto nada máis, estamos de acordo e que estas cousas pois que sexan positivas para todos. Sometamos a votación. Votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Ben, hai unha última moción que é do Grupo Municipal do Partido Popular que paso a presentar eu, que ven a incidir pois, na necesidade de solicitar ao Goberno do Estado que aprobe un decreto onde se manifeste a posibilidade do uso dos remanentes dos superávits municipais no exercicio 2025. Como sabemos, actualmente nos atopamos nunha situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado de 2023 e debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos para o ano 2025 non se definiron os obxectivos de estabilidade orzamentaria que marca a lei de estabilidade orzamentaria do Estado. Por lo tanto, neste contexto, descoñecemos todas as entidades locais cales van a ser as reglas fiscais aprobadas para o ano 2025 e, por lo tanto, que o superávit que se generase no ano 2024 non se pode utilizar. Por lo tanto, este é o sentido da moción. É unha moción propositiva para os municipios, indistintamente da súa cor política, porque esta é unha medida de xeral aplicación e, por lo tanto, creíamos que era importante traela aos plenos das corporacións municipais. Dou a palabra aos grupos municipais de oposición para que manifesten o sentido do seu voto ou a súa opinión e sometemos a votación. Señor Filgueira. Bueno, espero mostrar a miña abstención neste punto, nesta moción, pero tamén quería que constara en acta de que unha lei que fixo o señor Montero é que está agora, pero bueno, que no seu día fixo estas leis, claro, o problema que veñen agora, non? Porque cando non nos aprobaron os presupostos tan prorrogados, pues ocasiona este tipo de problemas. Pero bueno, nos creemos, ou creo personalmente como grupo tamén, de que os municipios temos que seguir tirando para adiante, necesitamos ingresos e
para poder licitar as obras e mellores nas nosas parroquias, creemos que, bueno, que hai que sacar para dentro, con abstención. Muy ben. Ten a palabra a señora Couto. A ver, nos podemos estar de acordo no fondo desta moción. O problema é que por que se chegou a esta situación. A realidade é que o financiamento dos concellos nunca medou tanto como desde que está o PSOE no goberno central. Mentre que a Xunta o que fai é apostar para a congelación dos fondos que se dedican aos concellos. En marzo, o Partido Popular votou en contra, e en setembro volveu a votar en contra outra vez do teito de gasto da senda financiera para os próximos 3 anos. Entonces, por un lado, en Madrid bloqueamos a senda financiera e por outro, aquí dentro dos municipios solicitamos que se reactive, que non nos parece moi lógico. Entón, estamos na Unión Europea, chegan os recursos do plan de recuperación, todos queremos para aumentar os gastos municipales, pero penso que o que se debería facer sería instar ao Partido Popular a iniciar a negociación co goberno para aprobar o teito de gasto e a senda de estabilidade plurianual, non bloquearlos en Madrid e vir aquí a exixir que se desbloquee. Vamos a votar en contra. Bueno, consideramos esta moción importante para todos os municipios, non conleva ningún grupo a posicionarse sobre nada sobre a súa formación política, como neste caso polo que derivo da explicación da voceira socialista. Aquí o que pedimos é que se aprobe un real decreto que permita a prórroga do destino dos remanentes. Este goberno está gobernando mediante reais decretos todos os días, todas as semanas, todos os meses. E, non se pode pedir responsabilidades ao Partido Popular en España. Eu non falo de política nacional, nin nas miñas redes sociais. Vamos, é raro que eu me manifeste algo sobre política nacional, pero porque estou fora da disputa partidista e, en fin, considero que non é o meu ámbito. Pero sí que creo que é importante que esta moción se aprobe e que o Concello de Cerro de Cotobares se posicione clarísimamente en defensa dos recursos dos vecinos. Non estou de acordo en que este goberno é o goberno que máis posibilitou a financiación para os concellos. Onde está a parte correspondente do servicio de axuda a domicilio que lle corresponde ao Estado? Cando se aprobou a lei de dependencia, se dixo que aos municipios españois non lles ia costar €1 a dependencia. Pois agora, quen está asumindo o encarecemento do servicio é os concellos. Os únicos que subiron e incrementaron a súa cuantía foi a Xunta de Galicia. Nestes momentos pasamos do ano 2011, por falar dun espacio-tempo, onde o precio hora do servicio de axuda a domicilio costaba €9,90, €9,90, a licitar servicios por máis de 24 ou 25 euros hora. Eso non hai administración local que o aguante, que o sostenga. Hai concellos que están deixando de dar horas no servicio de axuda a domicilio. Nós, como un servicio prioritario, estamos deixando de facer outras cousas por manter o SAF e repartir todas as horas que nos conceden. Por certo, que nos conceden e pedimos porque as gastamos todas as que non dan gastado todos os concellos do noso arredor. E, polo tanto, hai que falar de cousas claras. O goberno de España, e remato, para o que lle interesa, para manterse no poder, gasta onde quere, pero onde fai falta que a administración local poida gastar os aforros que cada entidade local conseguiu, porque isto non é malgastar os cartos dos veciños. Se un concello ten aforros, que os poidan gastar. E vamos xa hacia o terceiro mes do ano e non sabemos que vai pasar cos remanentes dos concellos como Cerdedo e Cotobares, que non teñen débeda bancaria, non lle debemos nada aos bancos porque non temos créditos contraídos. Facemos xestión con outras administracións para conseguir fondos, que pagamos os nosos proveedores, que xeneramos cada ano entre 300 e 600.000 euros de remanentes. Non sabemos, a día de hoxe, si proxectos como os que vostedes, algúns deles pedían neste pleno, os imos a poder abordar neste exercicio. Por lo tanto, este é o sentido da moción. Pero, bueno, doy a palabra, se ten dereito a soltar. Bueno, eu para demostrar que non... Bueno, todo é política, a política nacional nos incluye a nós, pero precisamente nos no anterior pleno solicitamos instar tanto a Xunta como o Goberno Central que se fagan cargo do SAP. Pero unha cousa
é o SAF, e outra cousa pois, é a estabilidade financiera. Nos entendemos que realmente o goberno de España sí que está facendo todo o posible e que temos que votar en contra, sin máis. Está debatido. Puntos de vista distintos. Votos a favor da proposta, abstencións, votos en contra. Queda aprobado por 9 votos a favor, unha abstención e 2 votos en contra. Bueno, pues pasamos ás mocións de urxencia. Hai unha moción de urxencia para presentar. Ten o señor Filgueira. Sí. Pode presentar pode justificar a urxencia, votamos a urxencia e despois responde. A urxencia é polo... Cal é a moción e cal é a urxencia? A moción é mellora das redes de abastecemento eléctrico en CD de Cotobade. Unha delas. Liña 2, pero bueno. Bueno, pues sometemos a urxencia a votación. Votos a favor da urxencia, abstencións, aprobase a urxencia por 3 votos. Ten a palabra o señor Filgueira para expoñer a moción. Bueno, esta urxencia ven conlevado por o que aconteceu fai poucos días, non? Varios días, ademais, en diferentes parroquias do noso concello, nos cales quedamos sin luz, digo, unhas cuantas como Tenorio, Viescón, Sanxurxo, e da que despois tamén nos enteramos de que tamén parcialmente en Almofrei, Loureiro, Burela, Carballeiro, Balongo, Quireza, Cervedo, e seguramente alguma máis que non nos podemos contar. O Colexio de Tenorio, o tema da a escola infantil de Tenorio tamén, que tuveron problemas de luz e calefacción, como os demais, claro. O problema é que as infraestructuras eléctricas están obsoletas ou que a Xunta non se invirte coas distribuidoras o necesario para modernizarlas. O goberno galego presume de investimentos millonarios en infraestructura no rural, porque ademais estas empresas reciben axudas, multas, para desenrolar estas melloras eléctricas, non? Nas diferentes parroquias. E resulta que somos sempre os últimos da lista, porque na cidade, bueno, as familiares que viven na cidade, aquí perto, Pontevedra, por exemplo, repoñen o servicio moi rapidamente, non? E todo isto conleva que tamén as empresas de telefonía, fibra óptica e todo isto, non? Os problemas que teñen para a xente que teletraballa, para a xente dos estudantes, para a xente das empresas que dependen destes servicios para poder atender a seus clientes, non? Estos son esenciais, por eso, para todos e todas eles. Entonces, o que proponemos é reclamar, o sea, que desde o Concello se faga unha presión da distribuidora de mellores de instalacións e abastecemento eléctrico para o CEI de Tenorio infantil, sobre todo porque pobres quedaron ali, sin calefacción incluída, os problemas con os que tiveron lugar o pasado 28 de xaneiro de 2025. Isto, a mención de urxencia ven porque xa estaba presentada a moción que temos previsto que xa debatimos antes. Facer un estudo sobre as necesidades de mellora de infraestructuras de suministro eléctrico en CD Cotobade, identificar as principais carencias da rede de mandar a compañías eléctricas distribuidoras que mellores a infraestructura de abastecemento para evitar os continuos cortes de luz que se producen de dito concello. Porque, bueno, isto é reiterado, hai lugares e parroquias que é habitualmente. Haya tormenta ou non haya tormenta. Digo porque eu tamén sei diferenciar de cando hai un tema xa de forza maior, iso xa vai por outro cable, non? Pero, bueno, a rapidez con que se teñen que resolver estes problemas é un pouquinho que creo que a esta xente lle colle o todo. Ten a palabra a Lucía Socialista. Bueno, nos a verdade que nos parece necesario. É certo que, bueno, que todos recordamos épocas nas que cando se iba a luz pola tarde, pues nos pasamos toda a noite sin electricidade. Pero é certo que parece que hai non sei se abandono, desidia, e nos últimos tempos pues, volvemos a sufrir cortes de luz un poquinho máis longos no tempo. Así que obviamente estamos a favor desta proposta e creemos que as empresas suministradoras, así como se falando, claro, se ponen as pilas para cobrar, tamén se deben de poner as pilas para ter un tendido eléctrico en condicións. Bueno, pues nos, cando alguén nalgúa parroquia ten un problema que primeiro se dirixe ao Concello, ao equipo de goberno e ao alcalde. Non hai defensores de día e defensores de noite. E se alguén está traballando en facer unha xestión para que as anomalías
que se suscitan nos ámbitos que se cometan nesta moción se resolvan é o alcalde e o equipo de goberno. Eu non estou de acordo coa exposición de motivos, evidentemente na exposición de motivos a moción é unha moción política, aquí non a vou a ler, porque tampouco se lee, pero que se ataca directamente máis que as empresas distribuidoras á propia Xunta, como se a Xunta fora a propietaria. A Xunta na Consello de Industria ten un papel fundamental, pero a responsabilidade de non ter 4, 5 ou 6 postos como tuveron na Carboeira durante casi un ano é das compañías. Que nos denunciamos por activa e por pasiva. Este alcalde, o pasado mércoles, personouse no posto da Guardia Civil de Cerdedo para denunciar, cursei unha denuncia a Telefónica, a Movistar España, polo estado do póster do exterior do Centro Médico de Tenorio, que non dá resolto. Entón, non sei cantos alcaldes estarán dispostos a denunciar ante a Guardia Civil situacións como a que acabo de comentar, pero non sei. E non vou ser eu quen defenda as distribuidoras, pero, bueno, esta moción confunde a fibra óptica coa sanidade, coa cobertura das emerxencias, servicios públicos con servicios privados. Un servicio público é un servicio público, un servicio privado é un servicio privado, e, polo tanto, temos que saber diferenciarnos. Ou, se a estrategia é intentar conducir a que a opinión pública sexa contraria á xestión do goberno municipal, como se nós fóramos, a pesar de que nos pidan que espabilemos, como se nós fóramos os que, en fin, contratamos as obras de Movistar, de Moscoso ou de Naturgy, pois non é así. As competencias dos concellos é a que é, a das empresas distribuidoras que teñen un monopolio ou a concesión do servicio é a que, e as competencias da Xunta de Galicia son as que son. Por lo tanto, pois, eu vou a dicir que a grave situación que aconteceu o pasado mes nas parroquias de San Xurxo e Escón e Tenorio adoleceu por unha avería terrible que me foi explicada polo responsable a días posteriores nunha reunión aquí mantida no Concello da planificación de Naturgy na provincia de Pontevedra, onde se me explicou que houve pois, unha caída da tensión gravísima que nunha infraestructura que está totalmente cambiada, como é todo o cableado destas parroquias, e que mentres non puderon saber, porque tuveron que ir cerrando por fases a avería, non puderon localizar. A mí me dixeron que dende aos 20 minutos que tuveron coñecemento desa avería, a empresa adxudicataria que teña para reparacións, el Ignor, estuvo ali traballando mañán, tarde e día. Claro, eu sei perfectamente, porque teño licencia municipal dende fai un pouco antes da pandemia, para a mellora do servicio eléctrico dende o transformador de San Xurxo de Sacos, e, polo tanto, pois, bueno, a mí non me convencen ni me valen as explicacións, pero teñenas, e, polo tanto, se hai un problema, miña filla maior está no colexio, sei o que pasou ese día, o meu pequeno está na escola infantil, ese día aquí hubo xente que se enterou por min que estaban sin suministro, ninguén llo dixo, se enteraron por min, o Concello está aí. De feito, acabamos de habilitar un grupo electróxeno por si volve a pasar e algún dos centros se quedan sin corrente eléctrica, poder, dende o Concello, porque esa é a labor dun Concello, colaborar e facilitar solucións, poder prestarlle, cederlle o transformador ese grupo electróxeno por o tempo que sexa necesario, mentres non volver a correr. Pero estamos no rural, en definitiva, os alcaldes non somos como os alcaldes das grandes cidades, que estas cousas pois, lle pasan por diante na prensa e nada máis. Aquí nos involucramos con todo. Se de noite hai un grupo de, perdonen a comparación, un grupo de cabalos na carretera nacional, emerxencias chama a agrupación de protección civil para que vayan veciños a retiralos. Se hai un árbore caída nunha estrada de calquera titularidade, a quen se chama é o Concello e vamos os que estamos. Por tanto, cargar sobre nós, porque o que pretende esta moción, nos damos conta coas publicacións nas redes sociais cando pasan este tipo de cousas, se pretende cargar sobre o alcalde e sobre o Concello a responsabilidade de que, en fin, pues nun momento determinado de temporal fai o suministro eléctrico como se o alcalde pudera subirse cunha escaleira a remendalo, pois non estamos de acordo. Como esta é unha moción política e estamos nun foro político, nós tamén respondemos políticamente. Cando hai calquer problema, quen máis negocia, insta e pelea é o goberno municipal. E creo que somos reconhecidos por iso. Xa digo, a semana pasada cursei eu
como alcalde unha denuncia no posto do cuartel da Guardia Civil de Cerdedo polo estado de, en fin, falta de resolución e perigo que contempla un póster de Telefónica ás portas do Centro Médico de Tenorio e que siga así. E, polo tanto, pois, o que nos quedará será ir á prensa. Porque non temos outros recursos, Ernesto. Vostede é presidente da Comunidade de Montes, pasaránlle cousas parecidas, e non é responsabilidade do presidente da Comunidade de Montes, nin que haxa un incendio, nin que vais a agua do monte para unha casa. Hai situacións que son, en fin, de difícil solución e que se dependeran de nós, de vostede ou de min, seguro que terían unha maior solución. E esta é a resposta á moción e polo que imos a votar en contra. Doi a palabra por se quere gastar o turno de hoxe. No, bueno, eu quería a réplica tamén, non? De que estes temas, como eu dicía antes na Xunta de Voceiros, eu xa estou acostumbrado, porque sabe que estuve meio uns cuantos anos de presidente, de vicepresidente, de secretario da Asociación Zona Monumental de Pontevedra, e isto era reiterado. Entón, como era reiterado, xa sei a resposta de Unión Fenosa, ou bueno, da igual como se chame, porque é o mismo can con diferente collar. Estes señores cobran unha millonada dos clientes, dos particulares, das empresas. A parte cobran subvención da Xunta, a parte cobran de outros organismos e entidades. Entonces, a Consellería de Industria, non sei se é comercio ahora, antes era comercio, eu tuve varias reunións, e naquela eran Eduardo Pondal, para que vexa, e resulta que o que a Consellería de Industria ten que a veces abrir os ollos e mirar si as instalacións que ten Unión Eléctrica Fenosa, Muncos ou Movistar, neste caso tamén, o mellor está tamén no mismo lote, porque isto dos postes, isto é impresionante, non? Xa saben, están salindo de los periódicos continuamente, aí abaixo hai un poste que estaba tirado, estuvo aí tempo, ese hora do Centro de Saúde de Tenorio, que é increíble, un sitio que vai xente todos os días a este centro, e que este aquel poste colgado por uns cables que se un día corta un cable ou se rompe, pois ao mellor cae encima de bueno, eu xa sei que non é unha cousa dos cables, o sea, eu como presidente da Comunidade de Montes, que agora non dou, pois lóxicamente hai problemas que me contan os veciños, algúns exaltados, por certo, tamén, como mellor algún día me salto eu tamén, ou algúns compañeros do meu equipo, non digo que non, pero que sí, estes señores sempre teñen a disculpa. E a disculpa sempre son os temporais, pero en esas zonas concretamente que estamos falando, non sei cal é o motivo, porque eu non son técnico, non son electricista, non son ingeniero de electricidade. Pero o que sí, algún problema ten que haber. Eles teñen que buscar a solución, como buscan en outros sitios, pois terán que o generador para cando tal, non tardar desde as 12 de noite, alcalde, hasta 7 da tarde, estuvamos sin luz, ese día. Pero aparte, hai cortes continuos, cortes que están ocurrindo todos os días e a moitas horas. Aunque é consecuencia, non sei, onde están reparando, restaurando, pode ser, pero creo que hai outros problemas aí. Por eso digo que desde o Concello, que xa sei que non é facultad municipal, de incidir, de apretarlos para que resolvan estes problemas nos diferentes lugares de noso territorio. Nada máis, era eso. Pero bueno, me parece ben. Moitas gracias por toda a explicación. Que vostede sempre fala mellor do que escribe. Claro, eu lle compro todo o que acaba de dicir, porque despois o que transmite fora de aquí, nun tono ademais de moita, a veces incluso de violencia escrita, vou dicir que o sentimos así. Non se traslada... Pero, alcalde... Bueno, Ernesto, estou na minha explicación. Entón, claro, vostede di que non é responsabilizar, vengo a dicir isto, non? Xa fai tempo que non teño que chapar e botar o pano no exame. Vostede vengo a dicir que non responsabiliza o alcalde, que todos sabemos que non é culpa do Concello, pero se quere lle deu unha publicación de fai 15 días o que puxeron os que lle escriben no Facebook. Entón, eu lle pido mesura, porque vostede está na oposición, aquí todos estamos a intentar quedar o mellor posible nos resultados cando toca eleccións municipais. Pero hai moitas formas de facer política, vostede coñece a que eu falo. Eu nunca os ataco, nunca me refiro a vostedes. E os pido que hai moitas formas de dicir as cousas, indo ao que se pode ir, que está na oposición, e eu sei como é o xogo político, que nadie me vai explicar que estou ben. Pero, home, claro, en definitiva, non é que me sinta ferido ni nada, que eu xa digo con dicir escribir o que queira. Pero, nun tema no que os propios veciños, a calma tensa que produce isto, por todas as pérdidas que conleva, que poden pensar que a culpa é o alcalde, home,
Pois non sei de quen é culpa cando pasa o mismo na parroquia de Marcón que a parroquia onde vive o alcalde de Pontevedra. Igual é que é culpa de Lores e ele mismo non o sabe. Pois non. O que dicía antes, hai xente que responsabiliza o presidente dunha Comunidade de Montes ou unha Comunidade de Montes de que haxe incendios na súa parroquia. A min xamais se me ocurriría, nin a min, nin pensalo, que xa non é que se me ocurriría dicirlo, que nin o pensaría, que unha responsabilidade provocada por, en fin, por lo que pudera ser culpa dunha directiva dunha Comunidade de Montes. Entón, pois isto é o mismo. Ou é que é culpa do alcalde de Puente Caldelas que cando o río do Verdugo inunda Puente Caldelas se leva o campo de fútbol polo medio. Bueno, ao mellor iso é outra situación dos que o fixeron ali, pero non é culpa, tampouco considero esa culpa do alcalde de Puente Caldelas. Como iso, moitas outras cousas. Entonces, vamos a intentar ser todos serios e sensatos no que dicimos e pensamos, porque moitas veces, pois, en vez de ir ao punto concreto onde está o problema, que son as distribuidoras, ou certamente, cando falta que se modernice, como vostede di, nalgúna parroquia o sistema, pois que poida ser todos xuntos que nos podamos encarar o problema, pero non é desviar a atención ao alcalde nin ao goberno municipal por facer pensar os vecinos que a culpa do PP do Concello. Por que non? Porque é un problema sistémico e que, en fin, pois certamente, como todos sabemos, a vida no rural é máis difícil, a veces non la fan máis difícil as empresas e, por lo tanto, pois o que temos é que remar e pensar todos xuntos. Bueno, o asunto está debatido, non me vou a mañar máis, vamos a meter a votación. Votos en contra da proposta. Tenía que explicar. Bueno, os puntos os remata o alcalde, pero dou a palabra. No, bueno, eu quero decir e concretar de que o que hai que apretar esta xente para que resolva estes problemas, porque están ocurrindo continuamente, nada máis. É o que quería denunciar. Sabemos, e por eso facemos as reclamacións que cando temos que facer e onde temos que facer. Votos a favor da proposta do bloque, votos en contra, queda rexeitado. Punto 17, dación en conta do informe de tesorería do período medio de pago do cuarto trimestre de 2024. O período medio de pago do cuarto trimestre de 2024 sitúase en 16,44 días. Dación en conta das resolucións da alcaldía están en secretaría, pasamos a rogos e preguntas. Como sempre, 3 propostas por cada grupo municipal. Empezo o bloque. Eu non teño ninguna, claro. Gracias. Ten a palabra a señora Couto. Bueno, nós tiñamos unha que vou modificar agora porque xa nos respondeu ao tema do posto de teléfono de Tenor, que a verdade é que clamaba bastante ao CEO. Pero unha pregunta, por que non quería preguntar algo? Non quería instar a que se fixera, vale, porque... Pois unha denuncia na Guardia Civil. Bueno, Mañá a prensa, mañá vamos mandar a prensa. hai unha marquesina en San Xurxo que por mor dun accidente pois se retirou e ainda non se sustituiu e pois os rapazas que a usan pois teñen que esperar a choiva. Bueno, aí houve un accidente de tráfico, unha saída de vía, nós, sin esperar a resolución do seguro do particular, contratamos a colocación dunha nova marquesina, con fabricación e colocación que está contratada con adjudicación. Non teño ningún inconveniente en que se lles facilite, estamos metendo prisa á empresa, evidentemente, pois, un tema que me escriben a diario, paso por aí todos os días 4 veces, e sei como está. En fin, pois, está contratado dende a semana mesma do accidente, e o certo é que a empresa adjudicataria ainda non a entregou. Eu pido a Ferran que se poña en contacto con eles mañá, para ver, é unha empresa municipal, además, para que digan o prazo de entrega, porque quedaron a entregar despois do 15 de xaneiro e ainda non está. En maio do 2022, o Grupo Socialista trouxe a este pleno unha moción relativa á creación dun aparcadoiro público e gratuito no Gran Montecelo, así como limitar a tarifa do privado e promover o transporte público dende os concellos limítrofes. Esta iniciativa foi votada en contra por extemporánea e agora entendemos que xa non o é. Ademais, somos coñecedores que dende distintas plataformas de sanidade se están a iniciar unha recollida de firmas para facilitar o aparcamento no Gran Montecelo, que ao final é o noso hospital de referencia. Entón, queremos saber que medidas vai a tomar o Concello de Cerdo de Cotobade para facilitar ese aparcamento da veciñanza nas súas visitas ao Gran Montecelo. Responde por escrito. Non hai máis preguntas. Sí, xa que me respondeu, pues quería instar a limpeza das vías da parcelaria en Carballedo que están en bastante mal estado, que queríamos solicitar.
vamos comenzar estos mesmos días, con un plan antes da primavera, onde tenemos que actuar na rede viaria municipal. Está o tema coordinado e traballado na semana pasada. Vai ser un operario municipal con medios propios que en a desloce. Non vendo máis turnos, damos por rematada a sesión, saudando a todos os asistentes. Bos días a todos.